concretas, seguro que algunhas cuestións concretas desta moción as poden apoiar, pero nos pensamos que a pobreza infantil, as causas da pobreza infantil, do aumento do risco de vulnerabilidade de todas as persoas, especialmente da infancia, non se atacan só con medidas puntuais, senón indo a raíz dos problemas ou canto menos chegando a un acordo político básico dunhas liñas básicas para deter as políticas máis lesivas que se aplicaron durante a crise. Así, a desigualdade social, dicíamos tamén que xa se mantiñan elevados niveis durante as épocas de crecemento económico, dende 2010 explotaron a niveis alarmantes e facendo que tanto a infancia como as mulleres sempre un colectivo especialmente vulnerable. A respecto desta cuestión concreta do aumento de taxa de risco de pobreza infantil nos anos da crise, o primeiro, para tallar unha situación, é non negala. Dicíamos que en 2014 a primeira reacción do Goberno foi calificar de alarmistas as alertas que lanzaban distintas asociacións, distintas agrupacións, a propia oposición política, e finalmente no 2014 recoñeceuse esta realidade. A Xunta, nun estudo de 2014, recoñeceu que había nenos e nenas en fogares con carencia material severa, concretamente 18.000, segundo un informe da Dirección Xeral de Familia, e fixo un estudo sobre a pobreza infantil en Galicia que nos, precisamente porque dicimos que o primeiro para actuar contra unha situación e non negala, propoñemos actualizar. Ese é un dos nosos puntos da nosa moción. Neste estudo afirmábase algo que é común a toda Europa do Sur. Durante a crise aumentou a pobreza infantil. É común a toda Europa do Sur, pero dicía que no Estado español, no noso contexto, é algo sen precedentes, é alarmante a progresión que acadou, non hai precedentes no período democrático. Dicíamos tamén ese informe, o risco de pobreza infantil é maior en áreas urbanas, hai unha gran variabilidade territorial, pero podemos identificar un nivel de ingresos lixeiramente máis alto na zona norte galega respecto do sul. Tamén que os fogares con menores padecen un maior risco de exclusión social. Esta é unha característica compartida con todo o sur de Europa, pero aquí, no noso contexto, o incremento global do risco de pobreza neste tipo de fogares entre o 2007 e o 2009, nos primeiros anos da crise, elévase ata o 63%. Así que o risco de pobreza aumenta cando se ten algún menor no fogar. A monoparentalidade, sempre nós chamándolle monomarentalidade, pois trátase dun 80% dos casos destas familias. Son familias as que son moi vulnerables, a metade destas familias atópanse en situación de risco de exclusión social, as familias numerosas, en fin, o que nos leva todas estas conclusións deste informe, o propio informe da Xunta recoñece, é que a falta de emprego ou a súa precariedade, a pobreza laboral, a precariedade laboral, é un factor fundamental na taxa de risco de pobreza infantil. Polo tanto, as medidas que propoñemos, e aí digo que non son medidas puntuais, son medidas de cambio estrutural, é actuar para modificar a precariedade do mercado laboral galego e actuar directamente así contra as causas da pobreza infantil. Datos de hoxe mesmo, pois sobre os salarios da Unión Europea. Galicia, salario medio 1.447 euros ao mes, 25,2% menos que o conxunto da Unión Europea, 11,5% menos que o conxunto do Estado español. Por iso propoñemos e non deixaremos de facelo medidas para aumentar os salarios galegos e reducir a precariedade laboral no noso país. Poderán, aunque non apoien esta moción, terán ocasión de apoiar proposicións non de lei na que propoñemos, por exemplo, unha estrategia contra a pobreza laboral en Galicia. Propoñemos tamén que se actúe coordinadamente entre as funcións de política social e emprego non suficientemente coordinadas. Necesitamos, unha vez máis, discúlpenme a insistencia, necesitamos que se publique o decreto regulador desa lei de inclusión social, que se regulen os tramos de transición a emprego, que se aumente a contía de risga, porque actuar sobre a risga é actuar directamente contra a pobreza infantil. Case a metade das familias perceptoras de risga teñen menores ao cargo. Volvemos ao punto que sinalábamos. Ter unha persoa menor na familia é un risco de vulnerabilidade. As familias tamén que sofren maior vulnerabilidade a respecto da pobreza son aquelas que teñen unha vivenda en aluguer. Por tenza de vivenda, pois é as que máis sofren porcentaxe de pobreza infantil. Compre sinalar a este respecto que a vivenda é o gasto que meirande impacto ten sobre a pobreza, é o gasto que maior repercute en que as familias poidan caer na pobreza. Sinalaba nun artigo recente Antón Costas que, dado a caída da renda dispoñible das familias dende 2008, sobre todo nos fogares pobres, e que isto sucedeu así, a crise foi peor nas familias de renda máis baixa. Sobre todo nos fogares pobres, o aumento a caída da renda, cando agora comeza a aumentar
aumentar o prezo das vivendas e dos alugueires, o que provocará é que a renda que lles quedará ás familias logo do gasto en vivenda se verá reducida e imos asistir a un novo aumento da pobreza e a unha reducción da xa minguada taxa de emancipación da mocidade. Estamos a falar de que un 80% da mocidade considerada menor de 33 anos, a idade que teño eu, vive cos seus pais ou nais en Galicia. Isto é evidente que non estamos nunha situación que permita que a xente moza poida ter un proxecto de vida, un proxecto de futuro. Hai que actuar, polo tanto, tamén en materia de vivenda, hai que aumentar o parque de vivenda pública, hai que intervir no mercado de alugueiro. Nesta moción propoñemos unha medida urxente que é garantir que ningunha familia con menores ao cargo poida ser desaloxada sen alternativa habitacional, pero hai que actuar máis profundamente no mercado da vivenda. Tamén sinalábamos a adolescencia como un grupo de idade máis vulnerable á pobreza, algo no que tamén inflúe que as medidas que se foron poñendo paliativas a respecto da pobreza infantil só acadaron a infancia en sí e non a adolescencia, non se tivo en conta que no rango de idade con maior risco de pobreza en Galicia o que vai dos 16 aos 24 anos. Por iso pedimos un plan específico, por iso pedimos tamén a implicación da mocidade e da infancia nas políticas que lles afectan e por iso pedimos ese Consello Galego da Mocidade e da Infancia, ese facer partícipes a xente moza e aos nenos e nenas das políticas públicas, porque non só son o futuro. Cando falamos de nenos e nenas, pensámolos como futuro, como os que continuarán a nosa andaina, non, son suxeitos de dereitos e teñen dereito a aplicar as súas políticas, teñen dereito a coñecer a súa realidade social e a coñecer, mesmo nenos e nenas que non están nestas situacións tan vulnerables, teñen dereito a saber como está o resto da sociedade e os seus amigos e amigas. Ben, Risga, dixen antes sobre a publicación do decreto, pero tamén propoñemos medidas para que se conecten os servizos de emprego para que sexa posible realmente a inclusión social e a transición ao emprego. Aprobábanse hai pouco outra vez a orde de axudas para os concellos para a contratación de persoas que cobran unha risga e novamente, a pesar do que lle dixemos en Marea, en lugar de contratar polo menos un ano para permitir logo unha pensión contributiva, contratanse 7 meses, non o dixen no debate daquela pregunta, pero 7 meses que son exactamente o xusto para que se perda unha risga logo de 6 meses contratados. Non nos parece máis que unha burla ou algo infame con estas persoas. Ben, en fin, para rematar, poñemos tamén medidas que vayan contra a involución política que propiciou que durante a crise se atacase os servizos públicos. Por iso, propoñemos non só recuperar o gasto público, senón tamén elevar o gasto en funcións de familia e infancia ata canto menos o nivel medio da UE, da Unión Europea, dos 15 países máis desenvolvidos, así como tamén apostar por a profesionalización e aumento de recursos dos servizos sociais comunitarios especializados. E nomeadamente falamos da área de menores, porque a xestión desta é sistemáticamente derivada, os seus programas son sistemáticamente derivados a facelos a través de entidades sociais. Nos queremos os servizos públicos totalmente dignos, totalmente profesionalizados e por iso aí van unha serie das nosas medidas desta moción. Igual que ensino público, outro dos ataques recibidos polas políticas involucionistas provocadas por esta crise, non provocadas pola crise, senón as políticas que se decidiron facer por parte dos poderes por esta crise foron contra o ensino público. Por iso nos consideramos esta área de inversión fundamental para garantir a igualdade de oportunidades. En fin, as nosas medidas poden seguramente acadar un amplo consenso algunhas delas, pero considerámolas nun conxunto porque non imos cambiar políticas de esmolas por políticas de xustiza social. Creemos na xustiza social e este é un dos nosos programas mínimos para acadala. Gracias, señora Vázquez Verao. Grupo Parlamentario Socialista, señora Blanco.